Bueno, foi unha situación que non me gustaría a min que o pasase nadie, pero, bueno, entre a xente desilusionada e xente que veo a apoiar a xente desilusionada, pois un pouco se foron as cousas de contexto ou descalificación, si falta de respeto, que, dende logo, no noso programa o fomento das descalificacións e do odio entre os veciños non vai incluído. Con moita ilusión, creo que formamos un equipo espléndido, cada un vai a asumir as súas áreas o máis rápido posible e con moitas ganas de traballar para facer de hoy un concello moito mellor. En primeiro lugar, temos que sentarnos a aprobar os decretos máis importantes, máis urxentes. En segundo lugar, organizarnos internamente. O proxecto do mosteiro, que é unha cousa que temos aí pendente, que outro día a prensa non o entendeu ben. Nós queremos, apoiamos o proxecto do mosteiro, pero car máximas garantías para o concello. Entón, unha vez que se aclaren eses puntos que puxamos sobre a mesa, se consensuará co resto dos partidos e se traerá a pleno. O plan xeral tamén nos parece moi importante, entonces xa estaba moi avanzado, vai entrar en vigor agora a nova lei do solo, entonces posiblemente teñamos que volver a modificarlo, non o sei, é dicir, é cuestión de reunirse coa empresa que leva a redacción do plan e poñernos un pouco as pilas nese tema, non? Pois agradeceros que nos deron o seu apoio todos estes días, agradeceros que viñeron ao pleno, guardando o respeto, e vamos a traballar con moita ilusión e moitas ganas, e cualquier veciño que teña un problema, unha dúbida, pois aquí estamos, para recibilo, para atendelo e para axudalo no que poidamos.